Bueno, quero Sara Entrepenada, a directora xeral de Desenvolvemento Pesqueiro da Consellería do Mar, que parte a convocatoria, non? Que cubre Conoia, Marta Villaverde. Tamén aos alcaldes de Outes e de Noia, o alcalde de Outes, Manuel González, e o alcalde de Noia, Santiago Freire. Tamén está con nos, por suposto, o representante das mariscadores, da Asociación de Mariscadores a Pez, que é o que leva a cabo este proxecto, Francisco Pérez Villanueva. Por parte da cofradía e tamén os membros da directiva, vale? Carmen, Rosa, Santi, Los Ángeles, e despois hai, vexo que hai mariscadores, tamén, bueno, Daniel, perdón, da directiva tamén, Daniel Arreo, coordinadores das limpetas Econoia, como Manola Lago, e Pastora, tamén. Pastora Leco e Ana, que foi das primeiras impulsoras do proxecto de Econoia, da antigua directiva. Decirvos que, bueno, que nesta última edición de Marripo, da Orde das Xudas de Recollida de Lixo, bueno, pois, o voso é un dos postos máis importantes, pero, bueno, aínda que pareza que unha recollida de lixo, dúas, creo que son, unha de algazos, non é significativo, pois non hai que ver máis que a cantidade de mariscadores que sodes realizamos esa limpeza, non? Eu creo que eso dá unha dimensión do proxecto e do respaldo que ten nesta comunidade. E creo que, pois, sodes un claro exemplo de como hai que traballar, vale? Eu creo que vades demostrando con todo o que levo visto agora anos anteriores e co proxecto que tenes agora encima da mesa, que este é o camiño é facer, pois, estes proxectos, implicar ao que é o sector para recoller o lixo e manter a costa limpa, e nada, simplemente darvos os meus parabéns, as meus felicitacións, e bueno, xa estou enterándome aquí de moitos proxectos que estades facendo neste sentido, e visitareivos con máis frecuencia e, sobre todo, bueno, coñeceros, creo que é o camiño que hai que seguir, e nada máis. Moitas grazas, a empezar a traballar agora no proxecto. Muchas gracias a todos por venir. Pues aquí estamos en el aula de la Cofradía de Noia. En el marco de Econoia 5 hay un taller, hacemos un taller con plásticos que tenemos aquí por toda la sala en cajas para que los participantes hacen obra creativa. También intentamos ofrecer un poco una opción de un siguiente paso. Cuando la basura está recogida, pues podemos aprovechar esta basura para hacer algo. Despois hai que apartar metales, textiles, iso vai a parte. Despois a madeira hai que secala, pero a que estea tratada, que estea pintada ou que teña algún tratamento. Estamos na primeira limpeza do proxecto Econoia 5 da convocatoria do 2024. Estamos abordando toda a costa desde o Freixo hasta Barquiña, o que é a costa norte do Esteiro do Tambre. Nesta limpeza apuntáronse 225 persoas, inda que a participación foi un poquinho menor.
Ahora mismo pois estamos no set de clasificación, acabando xa, pois ainda non chegaron todos os residuos, pero estamos acabando. Vemos a cantidade de plásticos que aínda se están a recoller nas nosas costas, neumáticos, trouxeronse os restos de 2 embarcacións, unha de fibra e outra de madeira, e hai tamén cantidade de vidro, espuma e metal recollido. Son Tania, fui coordinadora aquí na zona do areal desta de Broña, levei un equipo de 18 personas, máis ou menos, o que máis sacamos foron moitísimo microplástico, algo de rede tamén, basicamente microplástico. Non encontramos tampouco moita colilla, que esperaba encontrar moita, pero eu penso que ha de estar enterrada toda. Non había abundancia de metales, que tamén esperaba que houvese bastante, e vidrio tamén houve pouquiño, sobre todo microplástico, que é o que máis traballo dá ao final. Eres Núñez María Pastora? Pois é que estamos aquí na Barquiña, esta zona nos veciños chamámoslle a punta. E nesta zona que estamos encontrando é moito cristal, plástico algo pequeno, e pois hai moita lata, tipo refrescos, metal, bueno, a típica goma de zapatilla, que nunca falta, mas ben é o que hai nesta zona. Aquí estamos encontrando plastiquiños pequenos, toallitas moitísimas, bueno, algún cristal, metálico, vamos a latas de bebida, é o que estamos encontrando, pero hai moito plástico pequeno tamén, aparte, por aquela zona hai máis botellas de plástico, de cristal tamén, algunha cerámica, é ese. Que ela non comeu para comer as caixas e dúas e dice si que me parecía agora temos a porta chea. Estamos hoxe 5 de setembro na zona de autorización da Confraría de Noia, co proxecto Econoia 5, que este ano por primeira vez pois contempla a recollida de algas tamén, ademais de lixo mariño. Este ano fixemos 2 limpezas de lixo mariño en marzo e agora estamos facendo esta última que de algas, que como vedes aquí a alga predominante pois é a ulva rígida, a alga verde, que aquí lle chaman verdello. Este proxecto de Econoia 5 pois participan 225 persoas, os estamos limpando non só esta praia nas que hai sobre 100 persoas, sino tamén a praia de Broña, nas que foron un mínimo de 60 persoas ali. Hai que retiralas porque se podrecen aquí en riba do sustrato, o que fai é consumir oxígeno, o cal afoga pois a ameixa máis o berberecho, provocando mortalidades, e tamén deteriora a calidade do sustrato, porque podrecer aí pois provoca que se acidifique, ademais de quitar o oxígeno, que se acidifique o sustrato, non matando pois toda a fauna que poda haber aí.